Eu chamome Celso Currás López. Fui un mestre durante toda a miña vida, desde os 21 anos hasta que me xubilei no ano 84. Nací nunha parroquia de Villalba, en San Juan de Alba, o 19 de xaneiro, o 25 de xaneiro de 1919. Meu pai, Benito Currás, era un home polifacético. Era ferreiro de profesión, pero tamén facía zocas tamén se era necesario, e incluso labrador. Miña mãe, pois era unha das mulleres daquela fecha, traballadora, afanosa. Eu son o menor de 5 irmãos. Meus irmãos non estudou ningún. Os meus fillos é un campo moi propicio a que un se sinta demasiado orgulloso e exagera as cousas. Os meus fillos foron moi bons estudiantes e creo que non é capricho de padre, senón que moi boas persoas. A escuela primaria estaba en un edificio frente da casa onde eu vivía. Había un trato íntimo entre a maestra, doña Aurelia Vázquez Viña, que era de Palas de Rei, e na miña casa. A min queríame moito e eu queríalle moito a ela. É posible que a ela lle deba o haber estudiado eu. Haber estudiado nunha época en que non se estilaba en toda a parroquia de San Juan de Alba, que eu fun o primeiro que fixen o bachillerato. Os bacharelatos daquela fecha era o plan de 1903. Logo ven 2, 3 reformas e veñen aquelas reválidas terribles que vosotros non acordais. E eu facía puntos comparativos, é dicir, que eu falo por experiencia. E eu vía que non se estudiaba como nosotros habíamos estudiado. Este foi o bachillerato que eu fixe. Que acabei o ano da guerra. Eu estaba no exército. Saleu unha orden dicindo que todos os que estábamos estudiando que podíamos vir con licencia para casa para continuar estudios. Isto foi en xaneiro do ano 40. No 40 convócanse uns cursos para bachilleres. O bachiller en contenidos era moi superior aos que tiñan na normal, os maestros. Entón, os que éramos bachilleres, facíamos un curso na normal e cursábamos as asignaturas da especialidade. Pedagogía, música, caligrafía, e me parece que non había máis. Fixéramos un curso de 3-4 meses en Lugo e fixéramos os maestros por esta razón, o plan de bachilleres. Pero eu, como me concederon a licencia por estudios, eu tiña que justificar que estaba estudiando en rendimiento. Entonces, con isto, justifiquei xa os estudios realizados na primeira fase. O tempo que estuve na normal, estudei para aprobar. E para aprobar, había que chapar. E chapábase moitas veces, a pedagogía é unha cousa que facilmente se comprende. Pero eu estudiei conceptos, estudiei definicións, estudiei cousas, verdad, que non me serviron para nada, nin para daquela, nin para despois. Logo convocan as oposicións a finales do 40 para celebrar no ano 41. Fun ás oposicións e puiden justificar tamén que me estaba preparando. E fixen as oposicións e aprobeinas. Entonces, deronme provisionalmente esta escola de Pino Bestar en Cospeito. Pero eu fíxeme maestro sin ter idea
do que era unha escola. Eu non a había visto nunca. Tiña unhas prácticas, as prácticas a donde había de asistir en Lugo eran prácticamente amigos meus, chegaba ali, estábamos de conversación, marchábanme, deron un certificado de que había realizado as prácticas, e así foi. Pido a escola, mándame ali, e cando chego a vixo a matrícula que hai, que apunta, estuvemos hasta 108, nun local pequeno, sin saber o que había facer. Como fixen, me dirás? Isto foi un episodio curiosísimo, non? Pois había ali un maestro que estaba en certas condicións, xa maior. Entonces era sumamente agradable, tablamos amistad, e eu iba a facerlle moitas visitas, pero as visitas que lle facía non era tan solo por amistad, senón que iba para saber como se amañaba el na escola. E así fun aquilatando hasta enfocar o que se pode enfocar, porque isto é un descalabro. 90, 100 alumnos que asistían diarios, eso nunha escola única, non pode ser eficaz. Entonces aquí había que usar o sistema de monitores. E os nenos maiores enseñabanlle que ullían un grupo de 4 ou 5 pequenos, a eles se encomendaba, dicirlle como había facer, e así era. Pero iso era, neste caso, extremo. Eu cheguei á escola daqui de Trabada, e non había sillas, estaban nunhos bancos que chamamos en gallego corredíos, as mesas eran para 10 ou 12 transversales, con uns lugares para os tinteiros, todas cheas de apolilladas, de pino, e aquilo era terrible. Entonces empecé cos padres, con vecinos. Deron madeira de castaña, moita. Tanto na escola das nenas, onde estaba a miña muller, como na escola miña, fixéronse mesas todas bipersonales para todos os alumnos. Fíxose tamén unha mesa para o maestro, coa silla para o profesor, e tras isto foise equipando de material de mapas, de libros de lectura, aunque en isto dos libros nunca tuve un problema, porque basta que eu invocase que había que comprar calquer libro para que o comprasen automáticamente. O clásico do alumnado nestos sitios agrícolas e pecuarios era que cando viñan os traballos do campo, os pequenos faltaban á escola. A veces o 50%. Este local en que estamos, que me ten neste momento uns recuerdos enormes, por haber estado aquí a toda a miña, prácticamente, a principal vida profesional, aquí se desarrollou durante 30 anos. O resto da miña vida profesional foi xa no colexio. É máis na primeira escola que tuve. A maestra do lado era a miña señora, e, polo tanto, os únicos conflitos que podíamos ter os conflitos que pode ter un matrimonio ben avenido. Ela é moi traballadora, moi responsable na clase. En iso coincidíamos, verdad? E así nos pasamos 30 anos, ela nas nenas e eu nos nenos. Aquí tiñamos, arriba, eran prácticamente 2 viviendas unidas, porque estaba a vivienda da miña señora, e máis a vivienda mira, fixemos un punto de comunicación, e, polo tanto, aquí, pois, vivíamos e temos, entre as 2 viviendas, é unha vivienda holgadísima, non? En unha escuela, como en principio foi a que tuve eu aquí, unha escuela unitaria, na que acuden nenos das distintas edades, hai que facer unha graduación de todos eles
que facíamos en aquela fecha adoptando tres escalas: grado primeiro, grado segundo e grado terceiro. Isto pasou, despois non se pode tampouco, porque isto é en teoría. Na práctica hai que facer aínda unhas subdivisións enormes, porque hai algún neno que estamos encuadrando en un grupo e que, sin embargo, non avanza e que ten que recuperar no grupo anterior. A continuación, xa, debido a que tiñamos moitos alumnos, pois xa nos fixeron unha modificación e convírtese esta escola en escola graduada unitarias, e pasan a unha escola os alumnos de 6 a 9 e outra escola unitaria os de 9 a 12. Despois de haber pasado bastantes anos en esta graduación, xa entra en vigor a lei do 45, que era a enseñanza de EGB e a enseñanza de preescolar. Entonces era a primeira e segunda etapa, e eu era profesor da segunda etapa, porque os que éramos licenciados en unha materia de letras éramos automáticamente designados profesores da materia correspondiente, que no meu caso eran as humanidades. Acórdome do primeiro gran salario que cobrei, tiñamos. Eu, cando ingresei, cobrábamos 3.000 pesetas anuales, no, 4.000, perdón, que dividido por 12 me parece que dá 333,33. Me parece, non estou agora seguro. Eu sei que entrei cobrando 333,33 céntimos. Eso foi o primeiro sueldo. Despois foron ascendendo, pero pobre do maestro que tuvera que concretarse o sueldo que lle daba. Despois ascendemos a 5.000, a 6.000, etc., hasta chegar hasta hoxe, verdad? Pero, en general, houbo unha discriminación enorme en cuanto aos maestros, concretamente, porque xa os da segunda enseñanza, catedráticos e profesores de segunda enseñanza, estaban a un nivel máis admisible, máis aceptable, verdad? Eu falei sempre gallego, porque nacín falando gallego. Meus pais falaban o castellano a súa maneira, entendíano, eso sí. Eu falei gallego no colegio, cos alumnos, era obligatorio falar castellano. Primo de Rivera, ademais do que el fixo en isto, fixo a prohibición de falar en calquer idioma regional que non fora o castellano. Bueno, pois nosotros aquí tiñamos a obligación, os maestros, de falar castellano cos alumnos. Os pobres alumnos, aos 4 anos chegaban e non se enteraban de nada, que tiñamos que falar gallego, a lengua materna, porque senón, claro, non entendían. Pero con eles na escola falaba sempre castellano. Fora, falei con todos e cos pais sempre en gallego. Había unhas reunións promovidas pola inspección, cando facía visita, pero isto era unha vez ao ano. E para dicir, reunións teóricamente, a veces mandaban reunirse. Na práctica, facíanse unhas reunións, eu son testigo, que eran totalmente ineficaces en cuanto ao rendimiento. Os horarios eran de 10 a 1 pola mañá e de 3 a 5. Isto eran de clases pos nenos. Logo había unha hora de estudio e de programación, etc., de reunión cos maestros, de permanencia no colexio. Creo que sigue sendo así. Os horarios, eu non lle quitaba nada ás clases normales, pero se eles tiñan que facer dibuixos, se tiñan que facer traballos, pois había unhas mesas banco que estaban na escuela. Eles estudiaban, se tiñan dificultades cos seus traballos, tiñan ali para preguntar, e se non tiñan, seguían cos seus traballos. O sea que eu atendía exclusivamente a clase dos nenos normales. Pero despois,
podían preguntarme, e de feito detíñame se a dificultade que me plantexaba requería detenimiento de análisis, verdad? Eu despois daba unha serie de clases particulares para a segunda enseñanza e para o magisterio que eran de moita intensidade, un horario que chegou, iso sería o último maestro de España, sempre o digo, hasta as 3 da mañá, unha preparación de opositores. Os que foron 7 opositores daqui de Trabada e aprobaron os 7, con moi bons números, ademais. Isto surxeu por unha cousa moi curiosa. Estos terminaron as carreiras aquí e convocas as oposicións. Entonces, viñeron a xunta de Vinés e usted nos preparara e tal, pero vosotros non vedes. Búscame tempo libre e eu preparo-vos. Porque durante todo o día estaba, hasta a hora da cena, estaba ocupado. Eu chamei-nos e dixen, bueno, mira, eu salgo a esta hora, teño que cenar, necesito un momento de descanso, aí polas 10:30 da noite podemos empezar a clase, hasta onde chegue. E así estuvéramos 4 meses. Se dá a circunstancia de que eu non me concretaba só aos maestros, aos alumnos daqui de Trabada. Dos contornos, pois deben de coller algo de fama de bon maestro, verdad? E do contorno víame negro porque me pedían clases, e de feito viñeron moitos coa disculpa de prepararse para seguir despois a carreira de maestro, como de feito así fixeron varios. Houve época en que tiña 30 e que tuve que cerrar. En general, eu estou orgulloso dos alumnos meus, que son numerosos, grandes profesionales. Contento, complacencia, non sei como calificarlo, pero un pouquiño de orgullo no fondo hai. Unha vida, porque prácticamente é unha vida, cerca de 40 anos, vivindo aquí en esta escola, sin problemas familiares, sin problemas graves, pois ten que traer á memoria unhos recuerdos gratos, non tan solo da escola e da vivenda, senón do vecindario e dos amigos que eu tuve e creei aquí en Trabada. A veces me preguntan, pero ti onde és? Eu de Villalba, en Villalba pasei a miña infancia e a miña juventud. Pero eu teño que dicir, de onde és? Eu teño que dicir, son de Trabada, son fillo de Trabada. Eu tuve a cruz de Alfonso X Sabio e fun o maestro máis novo, porque eu recibí sendo moi novo, non me casara. Teño a cruz de Alfonso X Sabio. Teño algúns destes premios que concedían na inspección e na delegación provincial. Por cada visita de inspección, sin estación, por cada visita de inspección que tuve na escola, teño un voto de gracias. Era a maior distinción que podía dar un inspector. Isto en cuanto maestro. No aspecto político, pois, teño tamén moitas distincións. Isto, hoxe podo dicilo, porque estou fora, pero eu fui alcalde á forza. Era gobernador de Lugo Enrique Otero Baense. Non sei quen foi o que me propuxo a min. Imagínome, pero a imaginación pode fallar. E chamoume. Mira, tengo referencias, tienes que encargarte de la... Perdóneme, señor gobernador, un gobernador era o Padre Santo, non? Perdóneme, pero yo quiero atender a los míos, tengo mis actividades y no me quiero meter en eso. No, piénsalo y tal. Eu vim para casa e dixen, acabouse todo. Ao pouco tempo, volvo a chamar. E eu persistín, negándome en absoluto. E aos poucos días
chámame por teléfono e dice, mañana tienes que tomar posesión. Y ten en cuenta que eres funcionario y que por lo tanto tienes que acatar la administración te dice. Engancheime e quen me iba a dicir que iba a ser alcalde 25 anos. Sosteño que o cargo de alcalde e o cargo de maestro non son incompatibles. Os dous teñen unha compatibilidade e a exemplaridade. Cos veciños e cos pais, pois as relacións nunha persona con certas habilidades e con certa... as relacións procura que señan. Non é que procura que señan, senón que teñen que ser. Eu sempre recibín aquí o trato máis afectuoso de parte dos padres e de parte dos veciños. Todos os cursos de perfeccionamiento que se celebraron, eu asistía. Fixen o curso de profesor de Educación Cívico-Social en Madrid, que me facultaba para dar clases nos institutos naquela fecha, que o fixen e nunca dei clases nos institutos, verdad? Fixen primeiro por deporte procurador, pero despois había aquí entrabada vacante a plaza de APD do ATS. Dixeron, como non colles tú esa plaza de aí? Dixeron, pode haber inconveniente, pero primeiro, son 2 anos, prepareime debidamente, sacrifiquei un pouco do brao e presenteime en setiembre e fixen, aprobei a carreira de ATS e tuvera a plaza de aquí de Trabada durante algún tempo. Fíxeme tamén ser un poquinho máis gordo, porque me fixen licenciado en Dereito. Isto sí que xa requería máis sacrificio que calquera das dúas cousas que xe acabo de dicir. Pero, pouco a pouco, fíxeno. Houbera tido oportunidade de defenderme na carreira ou de opositar. Sin embargo, eu faime creer que a enseñanza que me arrastrou e que me impedeu de tomar outras directrices que puiden haber tomado. Non me pesa, foime ben, e que estou. A formación autodidáctica foi total. Iso foi total. En cuestión profesional, que é a que eu seguín, tiña na parte de pedagogía, pois moitas obras. Sempre me gustou poñerme ao día das adelantos que había. Estaba suscrito as revistas de educación máis importantes de España, como a Escola Española e o Magisterio Español, a revista de Pedagogía. Chegou o momento da jubilación, digo, para min non foi ningún sacrificio. Eu recórdome que cando tuve que facer uso da palabra nun homenaje magno, enorme, que me fixeron aquí neste pueblo, eu cando fixen uso da palabra, eu dixen as primeiras palabras dicindo porque sentían, eu non me jubilo, ou non me xubilo, a min xubilanme. Efectivamente, a min xubilaronme porque estaba en plena forma de ejercicio, como o demostrei despois, xa que eu exercín da enseñanza despois con tanta intensidade ou máis que tiña de director do colexio. Estou, é dicir, que eu non me aburrín nunca, sempre tuve en actividade, sempre busquei forma de entretenerme con certa utilidade, hasta hoxe. Recordo todas as reformas que houve da enseñanza, das máis importantes,
toda reforma que había sempre nos daba un hálito de esperanza. Sempre leías esa lei, leías as normas, leías os currículos, os programas, e poida, dicíamos, que agora salga algo bon. Corrientemente, todo quedaba en agua de mar. Unhas palabras moi bonitas, unha literatura fenomenal, uns fines utópicos moi ben postos no papel, pero inalcanzables, e así che foron todas as que tivemos, hasta eu fago sempre unha excepción, a Lei General de Educación. E financiamento oportuno da mesma. Esta lei de educación primaria, que tamén se chamaba de Vilar Palasí, era verdadeiramente esperanzadora. Acudiron para facela todos os organismos, a universidade, que sempre estuvera ajena ao asunto de primeira enseñanza, a administración local, que sempre estuvo ajena a todas as... E logo o Ministerio da Educación e todos os demás. É dicir, foi unha lei feita previo, ademais, unha publicación do chamado Libro Blanco que foi dunha valentía extraordinaria, que durante a época da dictadura expuso con toda claridade a situación caótica en que se encontraba a educación en España. A educación non é un gasto, é unha inversión, porque antes tomábase que era un gasto e, por consiguiente, todos os poderes políticos escapaban dele, e que fose unha inversión, como era un largo, máis ou menos largo espacio, pois escapaban de establece outra innovación. Dice que a educación é unha permanente tarea inacabada. Así é textualmente o que dicía. No ano 75, debeu de ser, publícase un estudio de educación de Galicia. Aquí tamén interviñeron todas as forzas vivas, por así dicirlo. Aportaron o seu grano de arena, a súa opinión, e publicouse, como consecuencia, reconoceuse, que Galicia era distinta a todo, e confesouno e reconoceuno o propio Ministerio Central, que xa é dicir, que por primeira vez reconoce que a educación en Galicia é algo que ten que ser estudiado e solucionado polos gallegos. Os cambios sociológicos son busquísimos. En 10 anos, hoxe, a sociedade cambia dunha forma tan grande que calquer lei que nun momento dado aínda sexa algo boa, pois pasan 10 anos e xa se fai arcaizante. Logo, a lei, a LOSE, hai que modificarla. Modernamente hai unha supervaloración do que empezaron a chamarlle ensino como sinónimo de educación e unha infravaloración da verdadeira educación. Nosotros chamámoslle educación, verdad, o desarrollo intelectual do home, de todas as facultades intrínsecas, preparando para a vida a fin de que consiga unha felicidade posible. Esta é a definición de educación clásica. A educación, baixo o punto de vista democrático, equivale a que debe de haber un consenso, como se dixéramos un convenio, entre pais, maestro e fillos. E, polo tanto, que a educación jamais ha de ser imposta, sino que ha de ser admitida, discutida e aceptada, se procede. Isto é o concepto educativo da democracia. Pero a democracia, a veces, pásase. Da liberalidade facilmente se pasa ao libertinaje. Daquela, o trato cos alumnos era un trato cariñoso. Eu trataba a todos os alumnos con cariño, con amabilidade,
pero ao mesmo tempo con enerxía e con autoridade. Pobre do maestro ou da maestra que abandone a autoridade na aula. Hoxe estánse dando casos verdadeiramente tristes. Maestros e maestras que lle collen a dianteira aos alumnos, que o imposibilitan por falta de orden e por falta de disciplina a súa clase, imposibilitan de dar clase, e danse moitos casos en que ten que cesar. Os fillos permanecen co colegio cos maestros 5 ou 6 horas, o resto permanecen na rúa ou permanecen na familia. Os maestros nesas 5 ou 6 horas non poden facer milagros. En moitos casos que o profesor non pode, dicen, non pode cos alumnos, e eu, bendito sea Dios, sempre cheguei á aula e nunca andaba a bofetadas, nin me facía falta. Eu creo que é sencillamente cousa de que todo o mundo se sosteña no seu lugar, que se leven as cousas sin concesións extraordinarias, e que se consigue o que é necesario conseguir para o verdadeiro rendimento. Orden. Orden no colegio, orden na escola. Iso de que a letra con sangre entra, iso é unha valiente barbaridade. Eu son dos que creo que sacando sangre o único que se fai é atrofiar esa mente e incapacitalo para continuar. O memorismo é aberrante, verdad? O naide debe de memorizar o que non comprende. Iso é terrible. Todas as posturas extremas son viciosas. Os castigos, porque hai que moderarse moito para dicir é un castigo. É unha corrección, pero que non lle chames castigo. Vamos poñer unhas experiencias, unhos problemas e unhas solucións que fai actualmente un vello maestro. Limitar o horario da televisión. Os nenos, falo. É necesario modificar o sistema de evaluación e de promoción. Un neno non pode promocionar automáticamente por imperio legal. Deben de generalizarse os chamados gabinetes para a orientación familiar. O maestro e o colegio, a educación, debe pedirse o que poidan dar, pero non máis do que poidan dar. Pídeselle moitas familias, pídenlles que lle infundan valores de constancia, de traballo, de tesón, de actividade, e pídenlle que lles infundan uns valores que na casa precisamente son contrarios, cando non negativos. Debe reformarse o estudio de humanidades, verdad? Sempre practicando os principios de conexión, de localización, etc. A carreira de maestro debe de elevarse á categoría de licenciatura. Debe, de unha vez, de dignificarse a situación económica do magisterio e debe de potenciarse as competencias do claustro dos profesores. Debe de fomentarse a formación permanente do profesorado. É algo moi grave o maestro que constantemente está actuando cunha mesma forma e se incurre en rutina. E a rutina é un grave mal para a enseñanza. Eu non creo na vocación innata, pero creo na vocación adquirida. Eu tuve en vocación de maestro no exercicio da profesión, encariñándome cos meus alumnos e os meus alumnos conmigo. E si me fixen eu maestra, por consiguiente, cabe pensar que eu tuve vocación.
O maestro sempre foi moi apreciado. Eu non podo máis que dicir que me mimaron, que me trataban con maior cordialidade. A figura do mestre había que facela prestixiosa. Eu teño orgullo de haber feito prestixiosa a figura do maestro. A palabra máis bonita que pode ostentar calquera é a palabra de maestro, sendo con dignidade, verdad? Con vocación e con dedicación. O maestro, mira, é a abnegación, o sacrificio.